Bueno, o venres pasado no pleno o alcalde amosou a súa peor versión, a súa peor faciana, porque aos habituais insultos e descalificacións, insisto, algo habitual por outra banda, sumou a vendeta e a ameaza velada. Acusounos os grupos municipais de rachar o pacto, e é curioso que quen primeiro rachou o pacto foi el, pasando de 14 a 27 o número de persoas de persoal eventual e convertendo o Concello nunha sorte de axencia de colocación. Outro día decía a miña compañera no pleno que ao longo destes meses el contratou como persoal eventual a 40 persoas, das cales únicamente 4 están desde o principio do mandato. O BNG non só non rachou ningún pacto, senón que cielo acordo acadado ao inicio do mandato, e isto quero dicilo alto e claro, sendo a única organización que durante todos estes meses non foi ao despacho da alcaldía pola porta de atrás para cambalachear.